A lonxe de Rianxo non comercializará marisco este verán. A confraría está esperando a firma do convenio coa Consellería, mentres que os profesionais xa comezaron a realizar traballos de labrado nos bancos. O marisqueo desaparece este verán de Rianxo. Os temporais que asolaron a costa galega a comezos de ano leváronse tras de sí o marisco dos bancos marisqueiros nas concesións da confraría rianxeira. O patrón maior do Pósito, Miguel Iglesias, afirma que a mortaldade da meixa foi un pau moi grande, víase recursos, sobre todo marisqueo a pé, víase moito recurso de japónica e de fina, o balapau que tuvamos foi ca riadas que hubo este ano. Nós tuvemos unha mortalidade do 100%, tanto en marisqueo a flote como en marisqueo a pé. Marisqueo a pé está no tema dos convenios para intentar recuperar, na cal non entra nin a japónica na resembra, que entra só a babosa, que me parece un error tan grande se queremos recuperar un sector como o marisqueo a pé, e despois no marisqueo a flote, aí xa nin se plantearon facer nada de recuperación ni nada. Veremos a ver que é o que pasa co marisqueo a pé, porque a maioría da xente, ou como estou dicindo, ou dedícase a outras artes, ou está abandonando o sector. A confraría de Rianxo vais aderir os convenios propostos pola Consellería do Mar, pero están á espera da firma. Quedaron en chamarnos, si estamos facendo xa traballos de regeneración, como labrados e todo eso, o que é a sementación, o que é a semente de babosa tamén se vai facer, témola programada en 5 meses, cada mes unha cantidad de 20.000 euros, pero bueno, volvo a decir o mismo, a regeneración que se está planteando para min é un parche que se está a facer, debíase plantear de outra forma, ao final estes son fondos FEMPA, na cal non está entrando nin a japónica, é o normal que a día de hoxe, tal como está a japónica xa dentro dos nosos bancos marisqueiros, xa tantos anos como está, que debería de ser xa autóctona e poder sementala, porque a día de hoxe é o que nos está dando o sustento á maioría das cofradías e dos mariñeiros. Sen embargo, no caso de Rianxo non contemplan resementar berberecho polo momento. Temos todos os anos, pero o problema é que chega a ese tamaño e morre, sempre nos está pasando igual, sempre estamos dicindo, eles din que é polo tema da temperatura da agua, pero non sabemos se realmente por eso, penso que é un cúmulo de cousas que está pasando na agua, pero hasta que non sepamos fijo do que é, estamos sempre dicindo o mismo. Eu boto a culpa máis ao tema da contaminación no río, iso teño clarísimo, porque non é normal que en pleno verán, sin haber chuvias, que morra o berberecho, iso non ten sentido ningún, eu boto máis a culpa a eso. Agora, se non queren saber do que é, pois vamos a estar así toda a vida falando de hipótesis. Ante a falta de recurso e de actividade, son moitos os profesionais que están a buscar alternativas laborais lonxe do mar ou non velo como unha opción viable de traballo. Se vendo que temos tableiros en todas as cofradías cheos de embarcacións, eu penso que como abran os desguaces, que vai a ser un rollo de peticións de armadores para desguaces que eu penso que van quedar desbordados. Eu penso que en un minuto vai quedar agotado ese fondo. Pero é penoso que non se busque unha solución a todo isto. Que hai que tomar normas moi estritas, estou de acordo que hai que tomalas, porque senón é imposible recuperar, pero que se non hai esa iniciativa de querer tomalas, é o que estamos facendo ainda por encima, como se fixo o ano pasado, cando foi da volandeira, que é dar artes de vieira volandeira a diestro e siniestro sin criterio ningún, cando levamos anos solicitando desa cofradía que nos estean dando eses primeiros temporales, e o ano pasado deronlles a todo o mundo, bueno, pois ese será o criterio que queren tomar. Quererán que acabemos con todo dunha vez e se teino máis fácil para outras cousas. Iglesias lamenta o rumbo que se está a tomar no sector e pide implicación e estudos para retomar o camiño e que a pesca e o marisqueo sigan sendo relevantes e opcións viables para traballar.